Bueno, habrá que empezar a desmontar isto, ou que? Pasa que non veo o contedor, esta mañá creo que non ven, falta esta merda toda. Pero traigo agora o trator e xa sacamos todo para o trator. Ai, bueno, Traes un trator mellor porque xa vou agora por ele. Vale. Teño que estar eu polas mañás porque o meu fillo e a Andrea polas mañás traballan, entonces quedei eu para botarlles unha man, máis ou menos controlar o que se poida facer ou non. Pois tiñamos sacar a merda toda aí do alpendre, pero os contedores ainda non viñeron e dixo Antonio que iba a buscar o trator. Os contedores aínda non viñeron, mais Antonio Pai non semella botalos de menos. Aquí querer tirar, queren tirar pouco cousa. Eu creo que máis o levan para arriba para cando marchemos nós, volvelo baixar para baixo. Todo isto fai falta. Eu non podo tirar o pouco que teño. Se tiro o pouco que teño, quedo sin nada. Eu veño aquí pouco, non o movo, e o trator, ao levar moito tempo parado, fumea moito. Chegou o material. Por unha vez nunha obra chega o primeiro día. Pois con toda esa area e un pouco de cemento, xa se pode comezar a salpicar ese coche. Nós tamén retiramos as bicis, as motos, o coche, para que puderan traballar, máis que nada porque fan todo tan a correr que non vai a ser que non se paren e Rompan a rompan moto, a bici ou calquera cousa. Bueno, agora que xa está valero xa podemos comenzar aquí a montar o taller. Terás que esperar ou a que lave ou senón hai que montar a carpa, senón vou poñer todo perdido. Eu non podo esperar aquí a... Pois daquela únicamente montar a carpa ali. Eu estaba deixando todo valero para comenzar a facer o meu espazo de traballo, pero Adrián xa dixo que diso non. Teño que buscar outra ubicación para traballar. Temos que baixar todo para coller a carpa. Ahora é cando se bota de menos alas, non? Sí, sí. Mira, madriño, que toca descargar ahora aí do furgón. Litos! Ei, ven aquí. Bien, listo, bien. Vais-me destrozar o primeiro día xa. Claro, como a hora dos tres que somos, son o máis pequeno, pois xa me tocar a min todo. Espero que toda a semana non me digan Litos, vai para a furgoneta, Litos, tráeme isto, Litos, tráeme outro. Litos, ven aquí botar unha man, que isto entre dous non se dá montado. E logo cantos necesitáis? A 5? A carpa, se non somos 4, se non colle un por cada pata, é moi complicado de montar. Carlos levanta este lado, Adrián que levante daquel, eu levanto daqui. Pero habrá que botar un pouco de grasa ou que, ó? Dios! Mira, caeu a pata. Para montar a carpa, que normalmente o facía Alex só, e nós entre tres non damos feito. Hola. Uf. A ver, que se vos escoita berrar ali Sí, na pois xa carretera. podes agarrar aí a pata. Pero, a ver, será posible? Pero cantas veces montastes esta carpa? Xusto cando estábamos montando a carpa aí xa veo Rosa berrando. Pois así está la poñendo ao revés, Bueno, a ver, eu non a montei. para este lado, para este lado. Faltábanos un, mira que van os viñeches, Rosa. A ver, veña. Mira, mete ben. Pa onde vou eu? Esta pata para arriba, vai. aí. Veña, anda, veña. Ou mira, ponte aí, ponte aí. Carlos, Terei que chamar a Alex. Terás que chamalo, claro que terás que chamalo. Onde vai ese Alejandro que montaba carpas? Aquí non hai para cerrar. Era simpático ver a Rosa loitar ca aquela pata. Bueno, temos carpa, vale, importante, bueno, hai que asegurala abaixo. E non temos pouco máis, non? Maquinaria, madeira, cemento, area. Baixamos a furgoneta, limpiamos aí o debaixo ese. Pouco máis aí poñemos as luces. E luces que sabes o que tamén hai. Sí, sí. Pero non quedamos en que non nas iban colocar. Eu vexo máis bonito así e alegranos a vista. Agora que se chega o Nadal, nótase aquí en Bandeira que son nadaleiros. e aparte, a pelleira vou salpicar. Bueno, eu falara de recebar. Sí, pero Recebar con morteiro. falta l'aire. E se queremos ao final facer ali o do galiñeiro dos cans, ali tamén ainda hai traballo. Os muros son un lote de metros. Prefiro o salpicado e que cheguedes a máis cousas Claro. que non que quede recebada e non facer o galiñeiro, nin a canceira, pos cans. De que era temos que aforrar un pouco de tempo. Xa, teño que decir aos da casa e nada, pois hai que poñerse os tres man a man porque ao final ides vos necesitar uns aos outros. Eu confío en vos. Espero que o levedes mellor que montar esta carpa, pero bueno,
Vou falar cos da casa, vale? Veña, Vale. chao, falamos. Aí vai Rosa buscar aos da casa, a ver se pode entrar, que a nós non nos deixan.